Cando me mandaron para aquí, falei primeiro con o señor, que agora xa morreu, entonces, pois, estuve de acordo, tal, e entonces, bueno, pois temos que chamar uns cuantos, bueno, pois nos xuntamos aí, aí, precisamente aí, daquele lugar de arriba, no, éramos pois 20 personas, os que se reuniron e se animaron para facer a cooperativa. Aquí a sección de crédito, pois durante 19 anos. Fíxose o local, está agora, entonces, bueno, despois foi aumentando. Entonces, cantos? Pois algo máis de 1.300. Seguiu así, claro, depende de Meirás. Pois benvidos á cooperativa de Meirás, na sede de Naraío, na que estamos. No seu origen era a cooperativa de Naraío, non pertencía daquela a cooperativa de Meirás, pero dende fai xa máis de 20 anos forma parte do grupo da cooperativa de Meirás. É unha cooperativa de consumidores, basicamente. Estamos diante do almacén, temos tamén a sección de crédito que veremos aí ao lado. En este caso somos máis de 8.500 socios que responden a un proxecto conxunto no que facilitamos o desenvolvemento no mundo rural, tendo agrotendas, neste caso, que prestan un servicio ao entorno rural, dinamizando isto, e contamos tamén con unhas seccións de crédito que facilitan aos socios da cooperativa acceder a crédito ou ter o seu depósito na cooperativa. Tamén, polo ámbito no que se encontra, que é un ámbito rural, é de asesorar ou asesoría dos nosos socios, e dos que non son socios tamén, porque moita xente, cando chega unha carta de Hacienda, unha carta, calquer problema, o primeiro sitio onde ven é a cooperativa. Entón, pola porta, mira, é que me chegou isto, é que é? E xa nosotros, mira, miramos a carta e tratamos de solucionar o problema. Temos uns 40 empleados, máis ou menos. As asambleas é unha vez anual, convócanse todos os socios, o que quere vai, o que non, e ali se toman todos os temas de mantenimiento, de obras, de beneficios, de pérdidas, todo se fala nas asambleas. A Asamblea Xeral elixe cada 5 anos o Consello Reitor. Neste momento pertenezco ao Consello Reitor, que somos 6 compañeiros, voluntarios, é un traballo altruista, é un socio máis, que simplemente está botando unha mão a todos os problemas que se presenten. Os reitores houve moitos, desde que a cooperativa empezou, fai máis de 100 anos, e xente interesada que está aí para que a cooperativa siga ben e siga un ben-estar sempre. Temos depósitos que a xente usa para ingresar os seus aforros, e domiciliar nóminas, tarxetas de débito, de crédito, operativa normal. Tamén ofrecemos préstamos aos socios, cando teñen algún tipo de problema. Normalmente, falamos con esa xente, se tes algún problema, avísanos, e nosotros tratamos de aguantarlle o máximo posible ou non pasarlle as cotas. De feito, a cooperativa de Meirás nunca expropiou a naide da súa casa, cun préstamo hipotecario. Ben, a persoa que quere facer socio da cooperativa vai a calquera das seccións de crédito, fai a súa solicitude, que pasará polo Consello Reitor para aprobala, e abre unha conta, digamos, na sección de crédito con un mínimo de 12 euros, que é o capital social mínimo que se require, e todos somos iguales. Digamos, todos temos a mesma estatus dentro da cooperativa, somos socios, independentemente da posición económica que cada un poida ter, podes ter, máis recursos, menos, pero todos temos a mesma poder e a mesma decisión, un voto. A cooperativa de Meirás non reparte beneficios entre os seus socios. Unha vez aprobados os resultados pola Asamblea Xeral, aqueles beneficios que obtén, finalizado o exercicio, son para reforzar a posición da cooperativa de cara a vicisitudes futuras que poidan ocurrir. Pero nunca un socio da cooperativa busca lucro na cooperativa de Meirás.
sociedade que ten máis de 100 anos e a forza radica na cercanía do territorio e da xente do territorio, na confianza mutua que teñen os socios na cooperativa e a cooperativa nos seus socios. Esa é, digamos, a fortaleza da cooperativa. ¿Y eso lo consideramos un saqueo? No, eso es el mercado, amigo. O sea,